nos institutos, cando empezaron, le llamaban os pakistaníes, ¿no? El Pakistán. O sea, que eso describe un pouco o desprezo que había para todas estas cuestións de índole psicolóxica, emocional, etcétera, de traballar, ¿no? Bien, no ano 2011 as cousas ás veces son bastante casuais, ¿no? Montei este proxecto Bata, que o tedes todo recollido en Proxecto Bata Wikispace. Hai unha wiki construída sobre este proxecto. Había un vídeo dunha viguesa, Claudia Brenja, que se chamaba Bata por fora, muller por dentro, onde facía unha especie de así análise bueno, ela poñía en valor a bata de cadros, a bata que levan as mulleres para coidar, ¿no? Para todos eses coidados. Entón, empecé a traballar ese vídeo agora empeza xa a correr. Bueno, empecé a traballar nas miñas distintas asignaturas, daba daquela antropoloxía, bueno, nas distintas materias fun introducindo a bata, poñíamos a bata, como podedes ver aí no chan, e empezábamos a plantexarnos que era a bata, que significaba para nós. Bueno, empecé a traballar e pouco a pouco empecé a ver que daba un xogo que non vos podedes dar idea. E entón, que empecé a comentalo con compañeiras e compañeiros, e pouco a pouco outros colegas se foron xuntando co proxecto e decían, pois, por exemplo, un compañeiro me decía, pois eu podo traballar as batas dende a poesía, porque era profe de galego, e decía, eu, en vez de traballar a poesía sobre outra cousa, pois a monto sobre a bata. Pois, os homes, as mulleres bata, os homes garabata, e así empezaron a facer poemas e poemas, e, bueno, empezamos a encher os corredores do instituto de poemas sobre as batas. As imaxes que vichedes das batas penduradas dos teitos e dos corredores do instituto foi que se me ocurriu que me enterei de que había unha fábrica de batas en Pontevedra, entón escribilles. Entón, bueno, a xente ás veces reacciona que nin o crees. E me chamaron, me dixeron que encantados de colaborar co proxecto Bata e me mandaron un caixón con 200 e pico batas. Entón, bueno, xa me puxen eu estupenda, empecé a falar aí cos profes de deseño, de artes e tal, e dixemos, bueno, pois con todas estas batas, pois a facer instalacións. Bueno, as batas chovían polo instituto e era precioso, porque a máis, claro, eles me decían si quería algún modelo en concreto, porque tenían la babi de punto, la de traspaso, la de abotonada. Aí, cando entras, claro, como en todo, hai moitísimas cousas, non?